Vale, pois moi bo día a todos e todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa do Grupo de Compostela Aberta, que ten por obxectivo presentar unha iniciativa que vamos a levar ao vindeiro pleno, e en este caso, trátase dunha proposición na que o Grupo de Compostela Aberta, unha vez máis, porque, como direi, este é basicamente unha segunda parte do asunto que ten que ver co debate sobre a mellor ubicación da nova sede do IMELGA. En este caso, Compostela Aberta presenta unha proposición para que a futura sede do IMELGA se construa, en primeiro lugar, e máis importante, co consenso e o diálogo coa veciñanza de Fontiñas, en este caso, pero en xeral coa veciñanza de Compostela, que se construa nunha zona non residencial de Santiago. Decía que é unha segunda parte, sobre todo porque estamos preocupados e tamén decepcionados por o papel e por o rol escurantista que amosou durante todo este tempo o propio goberno municipal e o alcalde Bugallo. Por unha parte, estamos dándonos conta estes últimos días da falta de transparencia, da opacidade respecto á información sobre as características técnicas tamén da nova sede do IMELGA, e en segundo lugar, e como decía, o máis importante, a falta absoluta de diálogo coa veciñanza de Fontiñas. Vou facer unha breve recapitulación do acontecido ata agora. Como sabedes, durante os primeiros meses deste ano, despois de anos onde había unha previsión de construir un edificio para albergar a nova sede central do IMELGA, se preveron no seu día diferentes ubicacións, pero chegados a tempos recentes o Concello e a Xunta de Galicia manifestaron, como ben sabedes, públicamente o acordo de cesión, de interés de cesión dunha parcela municipal do noso Concello para construir o IMELGA na parcela que leva por designación por código a DOC 16, que está xusto situada detrás das traseiras do Centro Sociocultural de Fontiñas, mesmo detrás onde está o Parque Begoña Camaño. De feito e de facto, esta parcela dotacional xa forma parte do Parque Begoña Camaño. Grazas á mobilización veciñal dos veciños e veciñas de Compostela, que se movilizaron e demandaron que ese non era o lugar acaído para acordar nin instalar un edificio destas características. Gracias a eso non se construirá a nova sede do IMELGA na parcela DOC 16, que estaba precisamente neste Parque Begoña e Camaño. Foi grazas tamén ao impulso do noso grupo de Compostela Aberta que o pasado 25 de marzo, a través dunha proposición, instamos ao Goberno a que esta previa decisión, o acordo coa Xunta de Galicia, non se fixese efectiva. A partir de aí, a nova localización para o IMELGA comunicada polo Goberno municipal sería unha parcela situada igualmente no barrio de Fontiñas. En este caso se trata da parcela AS19 e, unha vez máis, reitero, non houbo unha mínima interlocución nin diálogo coa veciñanza afectada das Fontiñas, particularmente coa veciñanza afectada no ámbito do Vieiro e das rúas Londres e Riga, pero en xeral con todo o barrio. O alcalde, o grupo de goberno, en base a esta nova localización e decisión, non se puso en contacto, non consultou, non dialogou, non chegou a ningún acordo. Mais alá desta falta de diálogo, tamén cabe destacar, como vos decía, ese importante escurantismo respecto á información que tiñamos tamén os grupos da oposición, tamén Compostela Aberta, sobre as características dese edificio, pois que pouco se contou. Inicialmente, as palabras e as declaracións que escoitamos é que era unha nova sede máis moderna, necesaria, que traería consigo un edificio de carácter administrativo, con arquivos, con despachos. Pero non se contou toda a información que hai respecto a esa nova sede. Que foi o que non se dixo durante este tempo, sobre a nova sede do IMELGA, e que a veciñanza de Fontiñas e os novos grupos tiñamos dereito a saber?
bueno, pois que non se trata dun mero edificio administrativo, senón que esta nova sede vai albergar tamén instalacións forenses, instalacións mortuorias, que actualmente son instalacións que se atopan pois dispersas por diversas localizacións da xeografía galega. Según a propia información difundida pola Xunta, o edificio vai a contar con arquivos, con oficinas, pero tamén con un acceso para furgóns mortuorios, entre outras dependencias. Tamén vai a contar con salas de autopsias que requiren alto nivel de bioseguridade, que se chama o nivel de bioseguridade BSL3. Polo tanto, aquí había unha información que en ningún momento se contou, nin aos veciños e veciñas de Fontiñas, nin aos grupos da corporación. Trátase, polo tanto, dun edificio cuxas características están claramente relacionadas coa peligrosidade e co risco debido pois, á exposición de axentes transmisibles polo aire que poden ter o risco de transmitir enfermidades. Polo tanto, o máis grave en este caso, como decía, é que o Goberno en ningún momento contou cales eran os requisitos e condicionantes técnicos de alta seguridade que precisa. A pregunta que se fan os veciños e veciñas e que se fai Compostela Aberta si é unha zona residencial como o barrio de Fontiñas o lugar acaído para esta ubicación. Dende o noso punto de vista non é o lugar máis acaído porque, entre outras cousas, como acabamos de decir, este edificio require unhas condicións de seguridade altas e moi especiais, require unhas condicións de filtrado e de ventilación moi especiais que, de acordo cos manuais especializados, indican que a ventilación destes edificios ten que estar alexada das persoas e tamén dos animais e esta parcela, como ben sabedes, está xunto aos edificios da zona do Vieiro. Polo tanto, dende Compostela Aberta, e sabida esta información recentemente, non por declaracións do alcalde, do goberno municipal, creemos que este non é o lugar acaído. Na nosa proposición, polo tanto, que vamos a presentar ao vindeiro pleno, denunciamos o escurantismo, a falta de transparencia, é un edificio con uns condicionantes que creemos que podería estar ubicado en outra localización máis acaída. Por suposto, nós entendemos que a nova sede do Imelga ten que ser unha nova sede profesionalizada, centralizada e que garanta, por suposto, a seguridade a todos e a todas as profesionais que traballan neste eido. Pero a maiores desas condicións de seguridade e desas características hai que pensar se é o lugar máis acaído para articular a convivencia con veciños e veciñas esa parcela. En definitiva, nesta proposición instamos ao Goberno municipal, por unha banda, a que atenda as reivindicacións da veciñanza de Fontiñas, que reclama diálogo, que reclama unha nova localización, que nos consta que lle enviaron unha carta para pedir un encontro, unha entrevista, e aínda non tiveron resposta. E, en segundo lugar, Compostela Aberta, nesta proposición, insta ao Goberno de Bugallo a escoller unha parcela municipal para construir a nova sede do Imelga que estea localizada nun ámbito urbano que estea afastado das zonas residenciais, que este ubicada nunha zona adecuada, tendo en conta, como decía, os condicionantes técnicos e de seguridade, para que non se poña en perigo nin o benestar, nin o lecer da veciñanza de Compostela. Esas serían, digamos, as ideas máis importantes respecto a esta proposición. Antes de rematar tamén esta intervención sobre a proposición, quería aproveitar, xa que hoxe pola tarde, como ben sabedes, está prevista oficialmente unha visita do ministro José Luís Ábalos, que esta visita do ministro de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana se vai a realizar esta tarde no Concello. Vamos, en este encontro que vamos a ter formal e puntual os grupos, simplemente de un saúdo, porque non tivemos ocasión nin dereito a poder reunirnos nese encontro, instamos ao alcalde a aproveitar a xuntanza, máis alá da propaganda, que agardamos que vai a ter este acto, a reclamarlle ao ministro que cumpra de maneira, e por fin, algúns dos compromisos que siguen estando pendentes con Compostela. Nos referimos, sobre todo, ao compromiso da humanización da rotonda de Conxo.
Esta actuación, como ben sabedes, foi comprometida polo Ministerio e recollida nun acordo asinado en novembro do ano 2018. Para esta actuación xa se preveía no seu momento un orzamento con unha base de licitación de algo máis de 240.000 euros. Unha licitación que iba a permitir cubrir o oco da glorieta recollendo pois unha demanda histórica da veciñanza de Conxo. Pero non solamente está ese compromiso sen cumplir e que lle queremos reclamar ao ministro Ábalos. A maiores tamén están pendentes outras actuacións como son a mellora e humanización da Nacional 525, o seu paso pola parroquia do Eixo e tamén da Nacional 550 ao seu paso polas parroquias de Marantes en Festa. Tamén a rehabilitación da SC20, que é unha infraestructura que precisa algo máis que un lavado de cara e que se lle deu recentemente cun repintado, pero 25 anos despois da inauguración se necesitan actuacións máis sólidas. E para rematar, tamén vamos a lembrar ao ministro Ábalos e lle lembramos a Bugallo que lle exixa a este ministro as demandas que foron recollidas por Compostela Aberta nunha moción que o Pleno aprobou por unanimidade en xaneiro de 2020 e que desde entón pois non nos consta que se dera ningún paso para o seu cumprimento. Por iso agardamos, reitero, que hoxe o alcalde Bugallo teña ocasión de lembrarlle todos estes compromisos pendentes ao seu compañeiro Ábalos, que, polo tanto, máis alá da propaganda política, haxa compromisos, haxa calendario e se exixa o acordado tamén no pleno impulsado por Compostela Aberta. E nada máis, estas serían as dúas cuestións importantes que vos queríamos presentar hoxe. Se tendes algunha pregunta, algunha cuestión? Non sei se supoño que falaríades de posibles alternativas onde ubicar o IMERDA. Entendo que preferides que saia fora do núcleo urbano de Santiago, non? Que se mova ás aforas. Hai algunha parcela ou algún disponible? Máis que claro, das zonas residenciais, entendemos que os barrios, en este caso o barrio de Fontiñas, non é acaído. Constanos que existen outras parcelas vinculadas ás zonas próximas ao hospital ou ao polígono do Tambre que poderían ser máis acaídas. E nese sentido, reiteramos que o que fallou e sigue fallando de maneira clamorosa é a falta de diálogo coa veciñanza e, sorprendentemente, unha falta de información, un oscurantismo sobre as condicións dun edificio que son condicións que non son menores, non? Que traen consigo alta seguridade, potenciais riscos de contagio, unha serie de infraestructuras como laboratorios de autopsia, acceso de vehículos mortuorios que, en definitiva, significan unha infraestructura que entendemos que debería articularse en outro tipo de espazos urbanos, non? Vale. Outra pregunta do tema dos remanentes, simplemente. Tedes hoxe xunta de portavoces? Sí. Onte María Rozas propuxo que se pudese modificar alguna partida dos orzamentos para incluir se chegar aos 3 millóns e medio. En que capítulo iría ou onde se quitaría ese... Para nós o máis importante, e o noso rol é o rol da oposición, é que se garanta o compromiso que se acordou cos grupos e mesmo cos colectivos, coas asociacións de comerciantes e coa hostelería, de que 3,5 millóns de euros iban para axudas directas. O alcalde saiu no medio dun pleno de orzamentos no que non garantiu esos orzamentos e un pleno vinculado á moción de confianza. Foi aí cando presentou, ninguén lle obrigou a adiantarse a presentar 5 millóns de euros para remanentes. Compostela Aberta, no seu exercicio de responsabilidade, o que quere é que se garantan, independentemente desta reducción a algo menos de 2,5 millóns de euros, 2,490 e pico mil euros, que se engada 1 millón máis dos orzamentos. Da partida e do como, eu creo que é o propio goberno que ten responsabilidade, que debería xestionar, non? Unha vez máis, estamos nesta caída do castelo de naipes do mito dos bons xestores, non? Que tamén viñan a esta cidade a xestionar despois de 2 anos. Agora topámonos de maneira inaudita que se presenta unha cantidade, que se vende políticamente unha cantidade, tamén cos colectivos e cos grupos, e que agora desa cantidade falamos de unhos recursos moitísimo máis mermados, que busquen ese millón que falta
dentro de uns minutos imos ter esa xunta de voceiros e vamos a trasladar en nome de Compostela Aberta non solamente que a cantidade íntegra de remanentes existentes a día de hoxe estén destinados a axudas directas, senón que a maiores busquen que aproben un modificativo de crédito para que ese millón que falta e foi comprometido cos comerciantes, cos hosteleiros, co eido tamén da cultura, se garantan esas axudas directas. Isto, eu simplemente creo que é unha falta. Escoitei a contestación de si falaba o alcalde de falta de humildade de Compostela Aberta, que xa saúdas. Perdón, levan gobernando 2 anos, ou intentando gobernar, porque eu vexo que xestionar non xestionan nada. Compostela Aberta non gobernou durante unha pandemia, polo tanto, imputarlle a Compostela Aberta que as cantidades das axudas directas que si ou si son necesarias neste momento para os sectores máis golpeados, imputarlle a Compostela Aberta non tivo esas axudas, bueno, é unha excusa de mal pagador, non? Que xestione, e se non xestione, e se non sabe xestionar, pois entón, pois igual teñen que deixalo. Non sei se teñen alguna noticia das asociacións de comerciantes, hosteleiros, se lles comunicaron algunha preocupación por este tema. Bueno, dende Compostela Aberta, no noso exercicio de responsabilidade, tendo en conta que nos reunimos coas asociacións durante o período da negociación, nos o que fixemos é trasladarlle, comunicar, pois a lamentable noticia de que donde digo Diego, e que Compostela Aberta vai a traballar dende xa para que se cumpla ese compromiso, non? Os 3,5 millóns de euros. E se non, que non se adiantase, que nadie lle obrigaba a presentar uns remanentes que non foron tal. Creo que debería pedir disculpas tamén en este caso, máis que falar de falta de humildade de Compostela Aberta. Bueno, pois nada, moitas grazas. Hasta loguiño.